Para nós é fundamental, e non nos cansaremos de repetirlo, que non queremos diñeiro público, non queremos axudas en troques de precio. Non queremos nada máis que poder vivir do noso traballo. E non nos cansaremos de repetir que é absolutamente unha decisión política o feito de que teñamos precio para o noso leite, o feito de que podamos cubrir os costos de produción do noso leite, o feito de que podamos seguir dando á sociedade sen estar sometido aos movimentos especulativos, aos multinacionais do diñeiro, un alimento básico como é o leite. E, por lo tanto, é por eso que non nos cansaremos de repetir que ten que seguir habendo un control da produción, e iso non costa un euro, costa a decisión política de que non quere facer. Ten que seguir habendo, ou ten que seguir manténdose mecanismos, aparte de para que haxa ese control da produción, para que non siga habendo ese aumento da produción durante todos estes anos, para logo liberalizar o mercado absolutamente, para logo deixar que estes movimentos especulativos do leite da alimentación no mundo inteiro, en Europa, na Europa, verdad? Esa que dicen que é onde está a cuna, verdad? Bueno, pois, en esa Europa precisamente na que están falando tamén de deixar en máis a toda a sociedade de estes poderes para que se faga precisamente coa alimentación xa unha vez por todas, co leite unha vez por todas. E, por tanto, non nos cansaremos de repetir tamén que é unha decisión política tamén o feito de que teñamos un precio mínimo que cubra costes de produción e traballo. E iso foi tamén onte o que no foro, sabedes que estuvo aquí tamén a ministra en Santiago, non nos cansaremos de repetir. E iso é, ademais, tamén o que onte tamén devolvemos a preguntar se non tiña pensado, e respondeunos que non, e o dito respondeu con evasivas o tal que non, defender algo tan básico como o que lle pediu o Parlamento por unanimidade. Non só porque lle pida ao Sindicato Agrario Galego ou as organizacións, múltiples organizacións de toda Europa, a todos os ministros, sino porque tamén aquí ten un mandato expreso de todo un arco parlamentario, incluído do seu propio partido, que, insisto, o día 29 de abril acordou por unanimidade pedir que cando tuveramos a presidencia da Unión Europea, no primeiro semestre do ano que ven, a ministra tiña que defender que ten que elaborarse unha normativa e, por tanto, é posible facer normativa, é posible facer norma, lei, acordo político, por tanto, para que haxa ese precio que, polo menos, teña en conta os costos de función. Textualmente a tedes, porque me la enviamos xa fai tempo, e se non me la volvemos a enviar. Bueno, pois, onte volta a preguntar por isto, a señora ministra o único que fai é dar evasivas, e iso sí, posicionarse de acordo con que, a partir de 2015, sexa ese todo poder bursátil, ese todo poder das multinacionais, ese todo poder do diñeiro, o que especule, por suposto, co futuro das nosas vidas, como la vemos en las pero tamén o que especule cas vidas da sociedade, por lo tanto, poñéndole nas mans de quen pode precisamente facerse con un alimento básico para todos nós e, por suposto, básico tamén para os niños e as nenas poderemos vivir neste país e en toda Europa.